no día de hoxe na comarca de Valdeorras. Continuamos cumplindo o que nos habíamos comprometido, que non é outra cousa que estar en Valdeorras, pisar o terreno, escoitar a súa xente, escoitar a súa sociedade, en definitiva, e a súa representación a todos os eidos. E concretamente, además da xornada xa da mañá, que xa de todos coñecida pola tarde, pois continuamos con estas reunións, e neste caso centrámonos en dous aspectos fundamentales, dous sectores además fundamentales. Por unha parte, o sector emerxente e cada vez con máis potencia, que é o sector do viño. Mantivemos unha reunión co Consello Regulador de Valdeorras e podemos constatar, por unha banda, a súa experiencia, porque non en vano é a segunda denominación de orixe máis antigua da provincia, pero por outra parte, sobre todo, o seu dinamismo e a súa fortaleza neste momento, ligada á súa actividade en xeral, pero en particular ao godello. Bueno, pois nos trasladaron efectivamente esa situación de dinamismo que vive o sector, que querese complementar xunto ca actividade tradicional, que despois falamos da pizarra, que se quere complementar, e que, por suposto, dentro desa necesidade, desa variedade de actividades que debe ter calquera pobo, calquera comarca, pois evidentemente é fundamental que, ademais da lousa, ademais da pizarra, teñamos a actividade do viño. Bueno, pois comprometemos desde a Diputación continuar cas liñas de axuda, en inversións na sede que, bueno, presenta certas carencias e, por lo tanto, deben ser abordadas estas necesidades, e ao mesmo tempo no seu funcionamento, sobre todo na súa labor de internacionalización do viño. Isto enlaza ca seguinte reunión, que é outro aspecto tamén do mundo do viño, que é un mundo máis ligado ao turismo, ao enoturismo. Tuvemos unha reunión ca Asociación de Rutas Turísticas do Viño e ca súa directiva, e nos plantexaron tamén os seus proxectos, neste caso os proxectos ligados ao enoturismo, e entendemos que é un complemento perfecto tamén para o viño, é dicir, ademais do seu uso e da súa actividade fundamental, pois tamén está ese sector enoturístico, que además aquí ten unha particularidade moi importante, e a particularidade dese turismo ligado a esa singularidade como son as copas. Entonces, bueno, pois tamén aí incidimos en diversos proxectos nos que vamos a colaborar tamén, tanto do eido deportivo, unhas BTTs, como novas modalidades de actividades ligadas ao viño e ás covas, e, bueno, xa digo, sobre todo, poñer en valor, e tamén, estamos además diante da alcaldesa, que ten a concentración de pizarra máis importante, lógicamente, tamén a posibilidade de facer algunha cata nun sitio tan novedoso como son as minas. Entón, bueno, entendemos que esas singularidades, nós temos que apostar sempre por as singularidades, e as singularidades a materia prima extraordinaria que é o viño de Valdeorras, unido á singularidade das covas, a singularidade dese maridaxe cas minas, algo que realmente é novedoso, pode ser tamén un factor de desenvolvemento para a comarca. E, bueno, e logo rematamos a tarde, agora vamos a unhas actividades políticas fora do ámbito administrativo, rematamos a tarde reuníndonos co comité de empresa, cos delegados sindicales de Irosa, e Samaca, e, bueno, podemos constatar a súa inquietude, obviamente o seu temor, a pesar de que hai un acordo firmado, asinado, pois evidentemente podemos constatar eses momentos de tensión que viviron, que afectan ao seu traballo, ao seu modo de vida. Efectivamente, bueno, pois que nos pediron, pois, a na medida posible a colaboración e a solución un pouco quizás definitiva. Ben, o apoio obviamente o teñen porque teñen a razón. Eu sempre digo como presidente, creo que é algo que suscribe a totalidade da provincia, que a Ourense non lle falta, ou sea, non lle sobra nada respecto a oportunidades laborales. Estou falando da provincia, e tamén, por suposto, a Valdeorras, que é unha comarca dinámica e unha comarca con moita actividade económica. Dende logo, non podemos desperdiciar ninguna das oportunidades que temos, e moito menos un sector tan consolidado e estratégico como é o da lousa. Entón, bueno, nós sabemos que dentro da Xunta de Galicia hai un traballo respecto da regulación dos montes en mancomún que permita o aproveitamento
veciños en común, dos veciños titulares que nadie discute, pero que ao mesmo tempo tamén día estabilidade e seguridade ás posibles inversións que se podían facer, como neste caso no ámbito da luz. Creo que as dúas cousas son compatibles, creo que é compatible o disfrute e o aproveitamento que podían facer os comuneiros cunha estabilidade, insisto, que é absolutamente necesaria para o mundo da empresa e o sostentamento dos postos de traballo. Bueno, a verdade é que foi unha reunión que eu creo que a alcaldesa estará de acordo comigo, a deputada, a compañera deputada e a alcaldesa estará de acordo comigo que foi unha reunión emocionante, non? No sentido de que se percibía a tensión vivida durante todo este tempo. E creo que tamén lle aportamos, además de algo de seguridade, tamén un pouco de alivio e un pouco de forza, porque eles se sentiron reforzados, evidentemente, con este apoio que se dá institucionalmente a súa actividade, as súas xustas peticións, e con eso creo que se marcharon un pouco máis tranquilos e nós quedamos máis comprometidos todavía con eles. E nada, e agora temos unha reunión xa de partido, e iso xa me toca en outros momentos, se queredes tamén comentamos, non?